En vésperas do 25N quero compartir con vos unha reflexión. Estamos en pleno auxe do negacionismo da violencia machista e isto é unha ameaza para as mulleres. Por iso hai ocasións na que o máis duro non é denunciar. O máis duro é ver como quen debe de actuar mira para outro lado. Negacionismo é o que fixo o goberno do Partido Popular cando mantivo durante meses a un conselleiro que tiña unha denuncia por agresión sexual. Negacionismo é o que fixo o goberno do Partido Popular con Rueda á cabeza, despedindo a ese presunto agresor sexual entre abrazos e aplausos e aínda a día de hoxe non tivo ni unha soa palabra de apoio e de consideración para a muller que presentou esa denuncia. Como podemos fiarnos dun goberno que ampara a un presunto agresor sexual e desprotexe a víctima? Que mensaxe se lle está mandando ás mulleres deste país? Por iso, este 25N volveremos encher as rúas en contra da violencia de xénero. Por todas as que tiveron medo e calaron, por todas as que denunciaron e non foron escoitadas. Fronte ao negacionismo que quere levarnos cara atrás, que nos quere ver caladas, diremos alto e claro nas rúas que non queremos máis violencia de xénero e que imos seguir traballando por unha Galiza de mulleres libres, vivas e iguais.